Infancia Eu gardote sen a túnica e sen o cetro Pero reinando E espreitote por unha porta entreaberta de ardora e romeiro Nunca negarei a miña traizón A do apazogante veleno nas túas copas azuis E temo por iso os teus ollos Que tamén algunha vez quixeron perderme de vista La emigración gallega e en concreto la femenina inspiró a distancia do tambor. El último poemario de Eva Veiga. Esta poetisa e periodista de Ponte de nos cautivou o corazón hace anos. Sus versos hacen lo mismo con cada certamen al que se presenta. Abrirse a luz e terra desfeita nos labios ánfora do pasado agromando na veira que confunde dedos e parede. Este son inaudible das voces que volven na súa primeira vez traspasar as infinitas habitacións do corpo. Licenciada en Filología, poeta e periodista, dirigió e presentou numerosos programas culturales. Foi durante años unha das caras máis familiares de la televisión autonómica de Galicia. A verdade é que eu disfrutei moitísimo o meu traballo en televisión, aprendín tan, tanto, tanto, e e foi moi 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 feliz. Adoro a entrevista, para min é o xénero por antonomasia. Agora a entrevistada é ella. Una leucemia aguda cambió su vida en el año 93. Salió adelante con el arrojo que siempre ha mostrado. Empezou a dedicarle máis tempo aos suyos e á poesía. Un modo de ver, de sentir que a veces se plasma en papel. Vel aquí a passagem. Oído ardendo a nunca segura posibilidade de desair con vida do túnel das palabras. Paisaxes do baleiro, fuxidíos, desconcertos, a luz e as súas cicatrices, a frecha azul do teixo, son algunas de sus criaturas poéticas. A distancia do tambor é la última. Nace de unha experiencia concreta, su participación en la película A cicatriz branca, dirigida por Margarita Ledó. Una historia sobre la emigración gallega femenina que parte de la estación bonaerense de la Constitución, el lugar al que llegaban nuestras emigrantes por circunstancias personales casi siempre terribles y desde el que partían a otras partes de Argentina. Non é moi coñecido porque de algún modo este país sentiu vergoña de esa, de esa emigración, de cómo deixaba ir a suas mulheres, as súas mulleres, ás veces, non son no mellor dos casos para serviren pero moitas veces para prostituírense, porque acababan na rúa, non? E, e, sen ninguén que as eh, apoyase. En todas as familias houve algunha muller que... Eh, que ven por circunstancias económicas, ven porque se foran os seus homens antes, eh, ven porque foran violadas, por moitísimas razóns marcharon porque fosen nais solteiras, ian algunhas como nai como amas de cría. É dicir, deixaban aquí os seus nenos coa, coa familia, coa xa voz, e elas ian manter outros fillos, ¿no? por exemplo. Sí, unha situación realmente terrible. Pero non é pasado, eh? hoxe en día no mundo segue a haber circunstancias terribles para as mulleres. ¿no? El tambor é o corazón. La distancia temporal protagoniza los versos de Eva, la fraternidad entre mujeres y también el dolor, y cómo su transformación y superación nos concede una experiencia única. A distancia, de Tambor ha sido reconocido con los premios Fiz Vergara Vilariño y el de la Asociación de Escritores en Lengua Galega. Otra de sus obras, Soño de Vértice, consiguió el Premio de Poesía de Carral. Tive mucha suerte en la vida. Estoy muy agradecida a vida, porque yo creo que cuando... sobre todo na, na primeira idade, na, na infancia, cando soñas algo con forza, xa non é o teu soño, o soño acaba soñándote. Sabes? E, e aí non hai nada que facer. No sentido de que eu quería ser poeta, eu quería ser xornalista, eu quería facer todas as cousas que logo a vida parecía que me levou por outros sitios. E porque pois, por múltiples razóns, pois pues parece que non ía por aí. Sen embargo, como se fose unha carambola do azar, a vida puxo aí. Como ese soño que estaba aí a groma e, e, e vai a onde ten que ir, non? Ese é algo que me fascina. Sin palabras nos deja Eva tras cada conversación. En silencio, en ese territorio que ella valora como o lugar en el que el lector realiza su experiencia poética.